Catro dos sindicatos presentes hoxe na mesa de negociación que contou coa presenza de representantes dos bombeiros votaron en contra da proposta do Concello de Ourense para a convocatoria urxente de 11 novas prazas de bombeiros como funcionarios interinos, co obxectivo de reforzar o persoal deste corpo e dar resposta ás demandas do colectivo que reclama un reforzo no número de efectivos. A solución ofrecida polo Concello apunta a posibilidade de realizar estas contratacións como funcionarios interinos, por ser un sistema que conta con máis garantías xurídicas para a súa inmediata posta en marcha. As bases e as probas que rexerían neste proceso serían as mesmas que se usan para a provisión de funcionarios de carreira, co obxectivo de garantir que as prazas estean cubertas por persoal coa mellor formación e preparación para as tarefas que terían que desenvolver. A negativa sindical suporá que o Concello non poida contratar de forma urxente máis persoal para o corpo de bombeiros, a pesar das demandas realizadas polo colectivo e a busca de novas alternativas para presentar a mesa de negociación. Os portavoces sindicais discreparon deste sistema polo seu carácter temporal á hora de cubrir as prazas e por considerar que posteriormente terían que ser cubertas por un novo proceso selectivo, no que os bombeiros que superasen agora a convocatoria urxente poderían obter peores resultados.